portugueses. E bueno, temos unha ampla representación de todos os poetas que participan neste libro, están de aquí en Ribadavia. Imos ir saíndo por orde, pois pola orde en que estamos no libro, así para non complicarnos demasiado. E a primeira é Yolanda Rey, como non. Pois eu, entón, voume permitir comezar por persoas, é algo que facemos normalmente cando presentamos 18, é partillar as palabras de quen non está por quen está, porque todos estamos e todas estamos. Entón, permitídeme ler un poema. Cuántos poemas lemos hoy? Dous. E despois, se non, facemos outra rolda, non? Sí. Entón, se me permitides ler un poema de Enrique Doria, grande poeta azul do Miño, que hoxe non está connosco, está, di así: eu mesmo. Vais polas veredas tristes, meu amor. O sol do outono desfazse en teu ollar, caíndo con as follas devagar, e tú vais triste para onde ele for. Vais e non volta ao teu pasado, en que despida brincabas sobre a areia, e que é a luz da última candeia, que a noite aínda arde no teu lado. Nas veredas fundas vais á neve, ao silencio eternamente repetido, vais suave e branca como a lúa leve. Por que non te traz novamente o sol da madrugada? Por que ten a vida un único sentido e a túa alma vai ficando en follas pola estrada? E, pois, agora vou ler un poema meu que está aquí e diz: os pés deitan raíz de pedra na saudade e no devir os ocasos teñen pegada de ser. E a liña do tempo é marcada pola sombra propia e fácil saber. Eu costuraba redes en portos do pasado, nen levaba roupa, nen calzado. Apenas o corpo a esbarrar sobre a cor e o escuro a brillar en meu tremor. Sabía beixar os peixes novos e tornar grandes os ocos da rede e liberar onda en pena e sal e ser, á espera de golfiños, mas en a tardiña, casa do último pescador. Ollar e alento e preguntar por ti, polos silencios, incomprender as pescas milagrosas que chegaban vacías de sentir. Sí, descosía redes, desredaba e fiquei apañada por partir. Mas os pés teñen raíz e os peixes voan. As luces libres son así. Hola, boa noite. Cada vez que me vexo no apuro de ter que falar do 18, do libro, encóntrome con que eu non podo ler poemas. Non podo ler poemas do 18 porque eu non escribín poemas do 18. Son o único autor do 18 que non escribe poemas. Teño unha historia en prosa. Esa historia en prosa, se vos la conto, entón realmente non podíades comprar o libro porque que iría dicir o meu traballo. Entón, eu o único que vos podo dicir é que vos animedes a comprar o libro 18 e que leades non só o meu traballo, o traballo dos meus compañeiros. Mas como me vexo na necesidade de recitar algún poema, teño tamén algo na reserva para recitar. Podo recitar algo meu que non sexa do 18, non é? Ben, pois entón vou recitar dos poemiñas deste libro meu vello, que ten unha historia, como vedes. Este primeiro que vou recitar agora é un poema que escribí no ano 2000. Nese ano, vendo un telexornal, vin a imaxe dun neno, penso que era un neno africano do Sahel, morrendo de fame porque houbera un ataque. Un ataque inimigo, unha guerra que había naquela zona, e ao lado desa crianciña, a 2, 3 metros, había unha butre. Estaba aguardando que ese neno morrese para poderlo comer. A 2 ou 3 metros do neno, na outra na dirección contraria, estaba a súa mai morta. A súa mai que seguramente, se chegásemos a pesar, non pesaría moito máis de 20 kilos. Entón, eu ese día, pois, paseino realmente mal, e veume á cabeza este poema. Lémbrate de min que cuspín flocos de neve moito antes de que chegase o frío. Lémbrate de min que abracei a lama húmida moito antes da invernía. Lémbrate de min que morei no fundo do océano dun planeta ermo e seco. Lémbrate de min mañá, cando eu sinta a dor de querer saír do útero do cual surxín. Lémbrate de min, que esquezo os sons de chumbo espetado nunha estaca de ira. Lémbrate de min porque sobrevivo na miseria humana onde sempre morei. Este é o primeiro poema. E o segundo ten algo a ver, mas non exactamente pola mesma razón do que o primeiro. Diz así, este de xullo do 2001. Xa esqueceras os zapatos da túa alma brincando sen o teu fato de fume. Nen gostaras do sabor da noite no meu corazón, nen do mel da miña saliva na túa boca fechada e silenciosa. Cuberta de auga con roupaxe, non fixeche máis que descoñecerme descaradamente, para alimentar o teu medo enfermizo as borboletas espidas e transparentes. Non te recoñeciche no espello de flocos de chuva, porque non sabías o que é o chumbo preñado de sal amargo. Confundiche luz e sombra por te defenderes de min, mas supoño que tens dereito á ignorancia. Boa noite. A miña achega 18 son uns poemas rescatados da adolescencia. Bueno, non os teño literalmente porque cada poema vai cunha foto, non? De edificios en ruínas de Vigo. Entón, un pequeno experimento. Os poemas hoxe non os escribí así, pero pois, son poemas da mocidade, non? Entón, son un tanto inocentes pero sigo estando orgullosos deles. Entón, vou ler dous poemas. Un é de amor e vai, está titulado Xa fuches linda, Susana. E escribín hai moito tempo en Compostela, pois un día, unha noite. Son de pedra e a escuridade da noite guarda a cidade. Chove desde o ceo contra o chan e a auga resbala polas lascas. As gárgolas obsérvanme coas baldadas que se estenden polas rúas. Don, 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 como a primavera polas compostelas. Fanme esquecer todo. Acórdome vagamente os reflexos da fiestra. Fóra é noite e chove. Ollos indecisos, cansos de traballo, ollan como cada pinga cae levemente e molla pouco a pouco a herba do val sinalado. E este outro foi nun ataque de... Bueno, lía moito a Fariña, non? Entón, creo que é un lugar adecuado para ler este poema. Sirventés pola morte do cabaleiro das dúas vermellas. O sangue vermello cae pola neve, até profundos infernos, negros infernos cheos de monstros de longas orellas afiladas. O sangue vermello camiña polas quenllas arregos de neve, camiños estreitos, angostos, duros e máis pretos. O sangue vermello até pétreos corazóns de sentimentos negros e oleiros, escuros días sen sol. Pecha as noites en lúas e estrelas. Ai, afiado era o gume. Ai, rematada a punta de lanza. Ai, laméntase o aivado rei mariñeiro polo fillo defunto, destruído e esgalizado. O sangue vermello cara corazóns boleiros vai, escuros días sen sol, sen día, pecha as noites sen lúa, sen estrelas, sen luz. Quen se arera da traxedia? Na procura do santo Graal perdeuse sentir e bo home. Quen se arera da traxedia? O sangue do cabaleiro das lúas vermellas na neve. Quen se arera da traxedia? Finalmente, ao fim de 10 anos, conseguiu encontrar uma senhora que lhe dá o apoio, e pronto, e agora acho que namoram, e ele tem 60 e tal anos, como eu, e disse-me assim: José Saramago começou a escrever a partir dos 60 e tal anos. Só a partir daí. Eu estava a criticar, não ao Saramago, mas a mim. Ah, tu não tens século, tu não tinhas século antes de aos 3 anos. Ah, não sei o quê. Bom, porquê é que eu falo isto? Eu por acaso, sempre gostei de prosa e até detestava a poesia, mas eu ia a eventos poéticos, ver os outros a falar, e paulatinamente, à medida que ia ficando um pouco surdo, o labial associava ao som e começava a gostar, e comecei a escrever umas coisitas. Isto já vai uns anos largos, e na altura, de facto, ainda era muito novo, apareceu uma moça que eu conheço, não era bela, era mais velha que eu. E eu tinha a pretensão, eu que critico esse meu amigo agora, há 10 anos essa parte, eu tinha a pretensão que ela me induzia a sentir a poesia. Eu assim, não pode ser. Então eu sou um prosaico, sou um lavrador, sou um gajo duro, e uma menina consegue incrementar-me na poesia. Mas pronto, enfim, as coisas foram andando, eu viajava para o país, cá embaixo, a serviços, e então comecei a congeminar e tinha um telemóvel santo e escrevia textos pequeninos no telemóvel. E depois chegava a casa com uma ligação e metia no computador. Bom, e daí, paulatinamente, comecei a escrever algum trabalho poético. Algum. Também é verdade que a Cruz Martinez e a Rosa Negra, a nossa amiga e os amigos, também motivaram em mim a necessidade de escrever algo. E tenho muita coisa escrita, mas abomino e mando para o lixo. Uma pasta no computador lixo. De vez em quando vou lá sacar um bocadinho. Portanto, isto é para dizer que nós temos sempre um motivo, há sempre um motivo que nos impulsiona a escrever. Há aqui um texto, de chocolate, esse texto até está na internet, não sei o quê, numa serra, depois uma mão. De facto, essa amiga gostava muito de chocolate. Ela vinha da faculdade, que ela dava aulas, vinha toda arrotada, e eu ia lá à porta, às 6 da noite, e dava-lhe um monte de chocolate, ela comia o chocolate e ficava todo apenas só, toda a noite a comer, pronto. E de facto, esse trabalho que eu tenho aqui tem muito a ver comigo. E mais poderia dizer, mas pronto, não vou avançar mais. Pronto, eu vou ver aqui dois trabalhos. Bom, um deles é este. Este tem a ver também, porque eu todos os dias ia passava em Severo Vouga, quem ia para a 25, e subia aquela encosta. Todos os dias, de manhã, às 7 da manhã, que é para o interior do país, ia ver os serviços nas fábricas, nas escolas. E este trabalho, de facto, também o trabalho, uma política, Como as mulheres e os homens, motivam em nós a lutar sem qualquer coisa. Há sempre um motivo. Ninguém é inócuo em ser vazio, escrever qualquer coisa que não acredito, nem pensar. Logo sou materialista, por acaso. Bom, então vamos a isto. Chama que arde, escaixa os olhos franzino, prescuta a vertente que te consome. Estás a ver, voltei à vista pequenino, subireiás com a pedra às costas, esquece a força do Obélix, as figuras, imaginário, tu és real, e se a pedra não for, ao menos exala o teu masoquismo, o teu companheiro da vida, seu raquítico. Depois, galvanizado por aquela chama ardente, chamativa, sussurrante, continuarás na mesma rota, já embalado nessa áurea, e continuarás a subir, carregando a pedra qual peso específico da chama que te chama, sempre a fugir, sempre a fugir. Pois. Esta uma coisa curiosa, a festa ainda não começava. Quando eu começava a ler isto, depois dela induzir a mim a contar, começava a chorar. E era uma senhora que já tinha 30 e tal anos. E eu assim, mas o que é que se passa? Ela começou a não desligar-se de mim. E eu também já estava colado e nunca tivemos nada, apenas e só, e não éramos sexistas, apenas só a companhia de horas, passear, até viemos aqui, chegámos a vir aqui para Galiza e para Lisboa, era só isso. Havia parecia cola, e era impressionante. Eu este trabalho, e então eu dizia assim, a festa ainda não começara, volatilizaram-se as doidas quimeras, estouram os confetes, restam os espojos cinzentos. Com estes para a velhice farei deles o meu vómito, a náusea, o asco que tenho empardado e sentimento dentro de mim. É isso. Boas noites. Eu para este libro fixen fotografías con poemas. Entón, vou a citar en primeiro lugar un que non ten título, pero bueno, que é a face verde dun bufo aburrido. A face verde dun bufo aburrido, inmóvil, pernota nas meniñas dun pato doido, suicidado na fría transparencia do vidro dunha xanela. 24.000 lesmas negras invaden espazos de humidade intensa. Períodos de transición agardan no outro lado da porta, onde os enigmas amoréanse baixo as pegadas do incerto. Nostálxicas diapositivas evocan memorias que rabuñan as gorxas e a mudez forma canaleiros de soños. Han bater as curuxas naturalme que te transita de pedra. Sei non, hai un pronóstico de derrota pendurado no teito. Ben, as fotografías foron a veces feitas pros poemas, outras veces é o contrario, os poemas busquei fotos que lle foran ben para ese texto. Agora para o segundo poema, pois vou a citar un que se titula Dormindo co asasino. É un poema contra a violencia de xénero que, por desgraza, seguimos a padecer. Entón, a foto, é un corpo. É así. Sente Como loitos se cravan nos coitos e visualiza cadáveres mutilados. A fac asasina asalta, provoca psicose. Corazón de coitelo, racha vidas coma se tal cousa. Arrola membros, defuntos membros guindados na fondura dun río de sangue, agrandando un escenario de aforcados sorrisos de rapazas. Entrégase ao enfermo apetito da carne morta, macho que só se lle ergue fronte ao impávido corpo dunha femia case morta. Mortes en serie desenterran pánico. Os espectros meten medo e o terror imposibilita orgasmos. Ao mesmo tempo que non recito, que non sei se me acordarei de como se fai esto. Bueno, fecho os meus ollos e adícome a sentir. Sinto un esperanzador silencio cheo de matices e cores verdes, azuis, lilas, mesturándose, desfacéndose en agradables sensacións, en delicados adxetivos, fermoso, divino, mestizo. Síntome un maxín, sinto como se anima Xover, como crea Demiurgo el, a partir de sinxelas ideas e de pensamentos materia, e crea, crea, crea. Sinto a miña alma ao fin, silenciada, coreada, adxetivada, xogadora e demiurga. O círculo implica, sen lugar a dúbidas, feminidade, intrigante feminidade carnal, exquisitamente virxinal ou non. Inciso, aínda que a estas alturas de século continúa a ter certa importancia, non é imprescindible, pero sí exquisito o delicado adxetivo virxinal. O círculo implica, sen lugar a dúbidas, feminidade, intrigante feminidade carnal, exquisitamente virxinal ou non, fotograficamente apaixonada e fisicamente próxima. Bueno, pois seguindo un pouco o exemplo da compañeira Yolanda André, vou a poñer voz a un poemiña de Iria Bragado, que di así: Castiñeiro, que creces no monte, regáronte con veleno, forte medraches, castiñeiro. Castiñeiro, no monte naciches, rodeado de polas, de toxos, de sestas, de auga. Creciches torto, pero creciches, absorbendo da auga os seus nutrintes. Veleno, velenoso veleno, contaminada auga, sospeito que as túas follas medraron febres, pero medraron, no vento, na terra, na auga, e queimaraste no lume, e serás vello e feble, e avoarás a terra, nutrirás a auga, purificarás o vento, e queimaraste no lume, cando o lume queime, castiñeiro, que naciches do abono doutros castiñeiros, vellos, tortos e febles. E se me permitides vou a ler un poemiña que non está incluído en 18, e así non destripo tamén o repertorio que teño 18. E di así con bastante violencia. Aborrezo da branca cor do cobarde fato lóxico. É lóxico enzofar brancos puros de individuos divisibles, invisibles. Disfruto de cores vertidas en esterilizada luz de ignorantes petulantes. Brancos, brancos perfeitos, carrobadas de aceiro negro, e non perdo tempo, cando negro fure branco e brote vermello. Se cadra, recreareime en cores, sobor branco, serna, esterilidade. Ben, boa noite e feliz Rodeiro Poético. Do Bar Colectivo. Aparte de recitar dous pequenos, ou ler, eu máis que recitar leo, porque eu como recitadora son moi mala, eu leo os poemas. <laughs> Espero ser mellor poeta que recitadora, porque... <laughs> Ben, e eu vou comezar xa cos dous poemas meus pequeniños. Son de temática amorosa. O mar é a túa cara no meu pensamento. Os teus ollos escuros falan de tantas cousas, de tantos desexos, de tantos sentimentos. O mar murmura ao oído verdades azul turquesa, molladas pola materia, a espuma que choca contra rochas impetuosas, conversa a intervalos dun tempo infinito que se escapa entre as mans. O mar e ti, e a túa face reflectida no H2O e impresa na miña pel. E aquí temos outro. Gústame sentirte dentro, moi dentro, comer a túa carne, morder a túa lúa, lambela cando está en fase crecente, meu amante. Gústame ás duras, en posición erecta, cando me penetras e achégaste ao meu sol. Gústasme e o sabes. E aproxímome, chámote dende a entrada para posuírmonos e perdérmonos. Gústame sentirte dentro, moi dentro.